esta actividade, os primordios da nosa lingua escrita, textos e contextos, e outra posterior que vamos facer no día 19, no día 19 de decembro, xiran en torno da edición dun documentario que está envolvida a cal, cuxo director é Rafa Xaneiro, que estaba hoxe de mañá, sobre esta temática, sobre os primordios da nosa lingua escrita. Non é necesario que xustifique por que o reintegracionismo está interesado como movimento nos primordios da nosa lingua escrita, nos primordios dese esplendor medieval que tivemos como cultura, que até nos vincula moito ao resto da lusofonía, na cual xa estábamos divididos políticamente, mas que culturalmente continuamos unidos aínda un par de séculos, mas sí que é necesario que explique que o que non ten xustificación é que o reintegracionismo non prestase atención ao facto de que nas súas fileiras, na militancia reintegracionista, dentro da GAL, están algúns dos principais especialistas nesa materia que existen actualmente na Galiza e eu penso que no contexto lusófono e internacional. Dous deles están aquí sentados, Xosé Luis Rodríguez e Xosé Antonio Soutocabo, e unha delas, Isabel Morán, de mañá, máis centrada na lírica medieval. Porque nós comezamos a escribir, como xa expliquei de mañá, cando carimbamos o noso particularismo galaico a través da lingua escrita, comezamos a facer xa criando unha das mellores líricas da Europa, seguramente a mellor naquele momento concreto. Iso depois xa nos dirán estes investigadores. Entón, derivado diso, decidimos que era necesario reflectir iso nun documento máis divulgador, como estábamos a falar agora, concretamente nun documentario. E estas duas actividades que estamos a facer agora xiran un pouco en torno dese documentario. Entón, aquí temos na mesa sentados a Xosé Luis Rodríguez, por un lado, que é unha persoa, o fundador do Departamento de Filoloxía Galego-Portuguesa da Universidade de Santiago, traballa na Universidade de Santiago desde os anos 70, fixo a súa tese doutoral sobre o trovador Xoán Aires, que está especializado nesta área concreta desde os primordios da súa investigación, e todo o mundo con que falábamos nos decía que era unha persoa que debía estar, porque ten un coñecimento filolóxico e contextual dese período que era moi necesario para tratar, para abordar este tema concreto que queríamos tratar, os primordios da lingua escrita. E o outro investigador que temos aquí é Xosé Antonio Soutocabo, que continúa moi centrado nesa área da investigación. Concretamente, foi el o descubridor, ou polo menos o editor, o identificador do primeiro texto escrito en galego-portugués coñecido até o momento, que ainda non, da segunda metade do século XII, ainda non ven do último cuarto do século XII, que é un pacto entre dous irmáns, os irmáns pais da zona de Braga, que xustifica tamén o nome do noso documentario, que non está aí, mas que se vai chamar Pacto de Irmáns, e tamén se ten debruçado moitísimo sobre a intrahistoria ou a historia social da lírica galego-portuguesa, as ligacións familiares ou as ligacións sociais de todos os poetas, de todos os primeiros poetas dese movimento literario. De facto, ten un libro que non sei se podo dizer aclamado, mas moi reconhecido nese campo, que son os cabaleiros que fixeran as cantigas. E entón iso, en parte, porque o reintegracionismo necesita debruçar o reintegracionismo e o galeguismo, necesita debruçarse máis sobre esa época que é bastante obscura, parece mentira con moito que xustifica moitas das decisións que tomamos na actualidade, o obscura que ainda é para o reintegracionismo e para o galeguismo. Entón, en parte queríamos debruçarnos sobre ese período e en parte queríamos recoñecer o traballo destes investigadores tan vinculados ao noso movimento. Entón, nada, deixo-vos con eles. A primeira persoa que vai falar para contextualizar un pouco o
surximento das linguas escritas romances, concretamente o nome da súa exposición vai ser a irrupción dos romances na escrita, as linguas nacionais, vai ser Xosé Luís, e depois o Xosé Antonio Souto xa vai ir directamente aos primeiros documentos escritos en galego-portugués, quer do lado galego da fronteira, quer do lado portugués da fronteira, e vai confrontar un pouco